Arrancamos coa seguinte mesa. A ponencia desta mesa vai a cargo de María José Peñera Mantiñán, que é profesora de Xeografía na Universidade de Santiago de Compostela, con experiencia docente en distintas universidades españolas e internacionais, e entre as súas líneas de investigación recentes podemos destacar aquelas relacionadas cos procesos de expansión metropolitana, a gobernanza urbana, a vulnerabilidade social, económica e residencial, o problema da vivenda e o confort urbano. Agradecerte moito, María José, a disponibilidade a participar e todo a man que nos botache para que esta ponencia sexa específica para hoxe. Vale. Aí? Vale, perfecto. Bueno, moitas gracias a vos por convidarme para estar aquí debatindo pois unha vez máis o tema da vivenda, aínda que esta vez voume centrar nas vivendas de uso turístico, porque así se me solicitou. Espero que poda complementar en certa medida. Gracias. O debate que houbo na mesa anterior, que era sobre a situación de vulnerabilidade e o acceso á vivenda. Organicei en 5 apartados a presentación para contextualizar que son as vivendas de uso turístico, para logo pasar a analizar como fomos avanzando de unha certa permisividade á hora de aparecer as vivendas de uso turístico ata chegar pois a unha regulación e unha planificación, non? Que é o estado no que estamos actualmente. Posteriormente presentarei algúns datos das vivendas de uso turístico en Galicia, aínda que, bueno, este apartado pasarei un pouco rápido para logo centrarme máis no que chamei o goberno intelixente e a introdución da intelixencia artificial, de motores de intelixencia artificial nos modelos de gobernanza, non? Para ir avanzando na análise das realidades urbanas que temos e como favorecer unha interpretación máis multirelacional dos espazos urbanos e, polo tanto, tamén dos factores que afectan a vivenda, para logo xa terminar con unhas conclusións e unhas recomendacións. Bueno, en primeiro lugar, quería traer a colación algúns conceptos que se veñen utilizando, non? Como son as vivendas de uso turístico, que nas que me vou centrar, para facer fincapé que unha vivenda completa que se destina a un alugueiro, non? Un alugueiro turístico e temporal. Vedes que nas características poño alugas enteiras, sin servizos hoteleiros e mantén condición de vivenda. E iso penso que é importante destacalo, porque logo temos outro tipo de realidades, como poden ser os apartamentos turísticos, as casas rurais, os albergues turísticos, os hostéis, pensións e hostais, que teñen a condición de establecemento económico. Non teñen unha condición de vivenda, por exemplo, cando falamos as casas rurais ou os apartamentos turísticos. Sin embargo, a vivenda de uso turístico aínda mantén esa conceptualización de condición de vivenda. E quizáis que iso tamén logo volveremos sobre o tema, porque estamos entre vivenda, actividade turística, actividade económica ou non, entón iremos vendo como se foi definindo nas distintas ordenanzas que se puxeron en marcha, a referencia para Galicia e o decreto 12 de 2017 sobre o que volveremos logo máis adiante. Comentabades na mesa anterior de que a vivenda era un problema estructural. Eu recollo esa idea e vou máis alá dicindo que é un fenómeno transformador da dinámica urbana.
Por que? Porque vai a ter un impacto transversal ou unha incidencia transversal en moitos temas, sí que está en relación ao mercado inmobiliario, pero tamén pode estar en relación, por exemplo, a morfoloxía urbana, concretamente no que atinxe a paisaxe urbana, pode modificar os patróns de mobilidade e, obviamente, vai a ter unha incidencia na gobernanza local, non? En España vedes que actualmente temos unhas 403.000 vivendas turísticas activas con datos de agosto de 2024, o que equivale a 1,52% do total das vivendas, e vedes que, bueno, todo o eixo mediterráneo, se vemos o mapa de Europa, pois é o que aglutina un maior volume, por exemplo, de noites reservadas en alugueres vacacionais. Si vedes a táboa que vos puxen á dereita, podedes observar como se distribúe por comunidades autónomas esas 403.000 vivendas de uso turístico. Vedes que hai comunidades como Andalucía, Comunidade Valenciana, Cataluña, Canarias, Baleares e Madrid que teñen uns valores destacados. De feito, todas elas aglutinan o 63% do total, pero vos marquei, as ordenei de maior a menor para que vexades que Galicia non está moito máis lonxe de algunhas comunidades que sempre se poñen como referentes de masificación, non, de vivendas de uso turístico, porque temos xa 21.984, non? No dato que extrapolei. Entón, penso que xa é un tema que, bueno, que entra nas, ou que debería entrar xa no que son as axendas urbanas galegas para ver como o planificamos e a incidencia que poden chegar a ter. Como vos decía, as vivendas de uso turístico se atopan ou se poden ubicar nunha encrucillada entre o turismo, o concepto de turismo e o concepto de vivenda. Obviamente, o turismo temos analizado en múltiples informes que é un mecanismo que vai ter unha incidencia sobre o espazo urbano e que vai supor, obviamente, un elemento da reconfiguración urbana. Obviamente, o impacto da actividade turística non vai a ser igual en toda a cidade. Eso tamén é un elemento que temos que ter en conta para logo analizar cal pode ser o efecto, por exemplo, de saturación que nos podemos encontrar nalgúns sectores urbanos. Entendemos que a vivenda de uso turístico é unha tipoloxía económica, xa queda moi lonxe aquela iniciativa de economía colaborativa, non? Para ofertar aloxamento temporal, alguén que nos viñera ou que o necesitara, aquelas vivendas nas que o anfitrión aínda estaba nelas e que alugaba as habitacións ou toda a vivenda para ter un soporte económico adicional. Digamos que as vivendas de uso turístico hoxe en día se poden entender como unha actividade económica per se e que son ademais un indicador de transformación social. E logo o veremos, estivechedes falando na primeira mesa dos aspectos de vulnerabilidade social, de como hai colectivos que xa teñen problemas para acceder ás vivendas. Teremos que analizar se estes colectivos se atopan con maiores problemas nalgúns sectores urbanos pola incidencia da actividade turística ou de procesos de xentrificación que se poden dar neles. Moitas veces temos a idea da que nos centros históricos, por exemplo, non hai vulnerabilidade. Iso non é certo, porque nós que estamos desenvolvendo mapeos de índices de vulnerabilidade en diferentes cidades, vemos que incluso en sectores céntricos hai burbullas de vulnerabilidade. Esa vulnerabilidade social, económica e vulnerabilidade residencial. E logo, a vivenda entendemos que se ten convertido, polo tanto, nun activo flexible, na que se poden combinar actividades de residencia, de investimento e de xeración de rentabilidades. Estamos pasando dunha sociedade de propietarios estables que residían nesas vivendas a unha sociedade de usuarios móviles e arrendadores ocasionais que logo desenvolveremos máis adiante.
Bien, cal é a lóxica do cambio? Cales son os factores que inciden no cambio, non, que se veu producindo en relación ás vivendas de uso turístico? Bueno, pois o punto de inflexión quizás foi a digitalización do mercado inmobiliario e a aparición da economía de plataformas, non? Vedes aquí pois, este gráfico, non, que vos poño aí o ano da revolución PropTech, é dicir, como utilizamos as novas tecnoloxías ou como poden incidir as novas tecnoloxías nos cambios do mercado inmobiliario, non? Pois temos desde a incidencia que tiveron os portais como Fotocasas, Pisos.com, Idealista, por exemplo, a utilización de Big Data, de softwares que xeran algoritmos que nos están dicindo pois onde imos ter unha maior concentración, por exemplo, da oferta de vivendas de usos turísticos ou, por exemplo, se estamos pasándonos da capacidade de carga que poden ter algúns barrios en relación á concentración das mesmas, non? É certo que cas plataformas se democratizou a oferta, pero tamén é certo que, por outra banda, entramos nunha privatización do control, é dicir, se nos escapan moitas veces as regras do xogo. Non controlamos os algoritmos que utilizan esos portais donde se nos están ofrecendo información sobre a oferta de vivendas de uso turístico ou, por exemplo, donde se nos están ofrecendo pois outro tipo de variables, como poden ser pois os prezos, por exemplo, dos alugueres, non? Por outra parte, o comentaba antes, estamos ante novas tendencias en mobilidade laboral e residencial que van ter unha incidencia, obviamente, no mercado inmobiliario. Temos os nómadas digitais, que pois, cada vez son máis, lles interesa ter alugueres entre 1 e 11 meses, que sabedes que son os alugueres temporais, digamos, un produto híbrido que se move entre os residentes e os turistas e que logo traerei a colación cando vexamos as normativas, non? Como vedes, según os datos de Eurostat de 2025, pois nos di que o 14% dos traballadores europeos xa realizan a súa actividade a distancia e que en España esta cifra se move xa no 9%. Tamén, despois do COVID, digamos que cambiamos as nosas preferencias. Algúns datos desde el Tour nos indican que o 61% dos turistas urbanos en España di que prefiren aloxamentos integrados na vida local, que, se recordades, era un pouco a filosofía ca que xurdían as vivendas de uso turístico. E, obviamente, a crise económica de 2008 e a inflación de 2020 van reforzar o concepto de vivenda como activo financeiro. Vedes que o rendemento neto dos alugueires turísticos en 2024 foi do 8,9 fronte ao 3,5% dos alugueres convencionais según datos do Banco de España, non? Entón, estamos ante a consolidación dun proceso de financiarización urbano pois que vai a transformar as carteiras de investimento, non? As vivendas de uso turístico, bueno, pois tamén poden ter un impacto no mercado residencial de acceso á vivenda, non? Pois vedes que, por exemplo, pois estudios do MIDMA que de redes de observatorios urbanos, pois nos están indicando que hai unha correlación, por exemplo, entre o volumen de vivendas de uso turístico e o incremento dos prezos, unha correlación que se move entre 0 e 1, canto máis aproxima a 1, maior é esa relación, non? Esa correlación está ahora entre un 0,67 a nivel municipal. É certo de que hai algunhas investigacións académicas que nos están dicindo que as zonas con maior densidade de aloxamento turístico rexistran incrementos adicionais nos precios do aluguer e tedes un informe, por si vos interesa, no Observatorio da Vivenda de Barcelona, bueno, pois fixeron unha análise dos prezos e da concentración de vivendas de uso turístico e chegaron ás conclusións que vos poño aí. Nos alugueres a longo prazo, a actividade do Airbnb, por exemplo, incrementou os alugueres en 1,9% de media no barrio, que o mellor non é moito, 1,9%, pero se vos fixades, esa porcentaxe se incrementa ata un 17%
cando falamos, por exemplo, de transaccións, porque o que se está observando tamén é que se están dinamizando as transaccións de vivenda, é dicir, a compra-venta de vivendas naqueles sectores urbanos onde hai unha maior concentración de actividade turística e de vivendas de uso turístico. Entón, bueno, pois, si ben é certo que os alugueres turísticos quizáis non expliquen por si só o incremento da inflación residencial, sí que van a ser un factor de amplificación, non? Sobre todo en zonas onde hai pouca oferta de vivenda en alugueiro e sobre todo porque son un factor tamén de atracción para o investimento, non? Si sabemos que temos unha zona turística atractiva, si sabemos que temos moitos turistas que van a demandar este tipo de vivendas e demais, bueno, pois estamos en zonas que obviamente incrementan o seu grado de centralidade, de atractividade e que, polo tanto, van a incrementar os prezos dos alugueres que teñan. Tamén vos poño aquí un gráfico para que vexades tamén, según datos da Oficina de Barcelona, da Oficina Municipal de Barcelona, como se foron incrementando en certa medida pois os disturbios, non? Os malestares observados por parte da poboación. Pois en color azul oscuro tedes pois que hai un montón de disturbios, no azul clariño son algúns disturbios, non? Entón vedes pois que neste momento pois nos movemos en un 57% de xente entrevistada que di pois que considera que as vivendas de uso turístico pois eran ou moitos disturbios ou algúns disturbios, non? Tamén vos traio aquí o informe de Revitur, o último que hai de 2022. En este informe pois se entrevistou a xente pois de Barcelona, Madrid, Málaga, San Sebastián, Sevilla e Valencia e vedes, bueno, pois cales son as externalidades percibidas polos veciños, non? Nos barrios turísticos sobre as vivendas de uso turístico e vedes, bueno, pois se encareceu, por exemplo, un pouco a vivenda, polo menos é a percepción, non? Que ten a xente e logo teríamos que ir aos datos reais, non? Para ver como foron esos incrementos ou, bueno, problemas de convivencia, pois expulsou os veciños do barrio, transformou o comercio ou que dificultan o tránsito, pero tamén é certo que hai elementos positivos, non? Que se teñen en conta e que se consideran como pois que hai un maior cuidado, por exemplo, dos edificios. En azul están os que non, e en gris están os que sí. Digamos que o que máis se valora é a revalorización da vivenda por parte do propietario, porque sí que é certo que moitas vivendas que antes estaban en malas condiciones, cando se destinan a vivendas de uso turístico, bueno, pois teñen melloras, e iso pois mellora en xeral o parque inmobiliario. Tamén é certo que estamos a observar unhas repercusións espaciais, non? Si mirades, por exemplo, pois Inside Airbnb, os mapeos que sacan, non? Donde ademais, bueno, desde aí, desde as gradas, non sei se os veredes, pero vos diferencian en vermello o que serían os puntos de vivendas que se alugan na súa totalidade, en verde as que se alugan por habitacións. De acordo? Entón, pois podedes ver un pouco, arriba tedes o de Málaga e abaixo tedes o de Barcelona. En Barcelona hai moito punto verde, porque tamén xa hai un cambio de tendencia, non? De que se pasa a unha preferencia de alugar habitacións. É unha tendencia que se está incrementando. En todo caso, especialmente, nos observamos pois un gradiente concéntrico, non? Temos unha maior densidade no centro e logo se vai espallando cara ás periferias dese centro. E ademais tamén estamos observando novos corredores de presión turística que coexisten con usos mixtos, digamos, onde todavía predominan pois actividades comerciais ou outro tipo de actividades que ademais se definen por unha alta mobilidade
da poboación, non? Entón, bueno, pois aquí, por exemplo, vedes no mapa de Barcelona tedes ali os puntiños, non? Para ver a localización, digamos, das vivendas de uso turístico. En este mapa de aquí da esquerda, bueno, pois tedes por distritos, basicamente, a concentración, non? Entón, vedes pois que si na cidade bella de Barcelona pois hai 604 buts, pois no Eixample, non, no ensanche, pois están 4.600, non? Entón, podedes ver un pouco como se vai distribuindo, pero incluso en barrios que nos poden chamar a atención, non? Por San Andreu ou Nubarris, antes falaba destos barrios vulnerables e demais, estes barrios están introducidos ou forman parte do Pla de Barris que se desenvolveu no período de Ada Colau para atender precisamente os barrios vulnerables. E aí xa estamos vendo que temos xa tamén vivendas de uso turístico en unha menor concentración, pero é unha realidade xa que chegou a barrios xa máis periféricos, por exemplo, da cidade. Logo, estamos asistindo tamén a unha desposesión residencial silenciosa. Estamos vendo que se están incrementando a rotación de usuarios das vivendas. Penso que este é un indicador tamén moi interesante que nos pode permitir analizar non solamente se a oferta é suficiente ou se non é suficiente, sino cantas veces muda unha persoa de vivenda. En función desa rotación, son suficientes as vivendas que nos temos no noso barrio ou non. Entón, é un indicador que xa se está utilizando nas análisis de diversas cidades e penso que pode ser bastante interesante. Se nos temos unha maior concentración tamén de vivendas de uso turístico, moitos informes nos están falando de que podemos ir cara a unha desculturalización do barrio e unha perda de identidade. Non hai unha sustitución, quizás, dos veciños de toda a vida, non? Como falamos, por outra serie de veciños que son temporais e por iso se fala do fenómeno de barrio temporal, non? Que altera pois, as relacións comunitarias, o tecido comercial e mesmo pois, a planificación de algúns servizos ou de algúns equipamentos. Como vos decía, vos presento a grosso modo, porque logo na mesa podemos centrarnos máis no que foron os regulamentos, os distintos procesos que tivemos desde 2010 ata a actualidade, e como os decía, pasamos de un período de dunha permisividade que coincide co boom das plataformas digitais, e co período de poscrise no que se ve que se eu teño unha vivenda e podo sacar un beneficio económico que me pode axudar a solventar a miña situación e apoiarme económicamente, pero era tamén un momento en que había unha ausencia de regulación específica, había legislación de alugueres urbanos e claro, aquí se contemplaba que se o aluguer era por menos de un ano, se podía entender que podía ter un uso distinto a vivenda, non? Entón, como vedes aí nese gráfico tamén do Concello de Barcelona, vedes o incremento tan brusco, non? Que hubo, por exemplo, no número das BUT, non? Logo dese período se pasou se deu unha resposta regulatoria, se estimou que era xa necesario empezar a regular a posta en marcha das vivendas de uso turístico. Temos o decreto 12 de 2017 en Galicia e vedes que a idea é integrar o fenómeno no sistema turístico, pero sen ningunha capacidade real para controlar os efectos urbanos que a dispersión ou a proliferación de vivendas de uso turístico estaban a ter, non? É certo que se empezaron os rexistros e que se empezou a exixir unha serie de declaracións responsables por parte dos propietarios, pero é certo que se recolle nesta legislación que a vivenda de uso turístico se entendía como vivenda residencial, aínda que tiña que ter unha serie de requisitos mínimos en canto a equipamento, accesibilidade, comunicación ca administración, etc. Entón, é un momento en que peza unha estandarización administrativa, pero non se contén o fenómeno continúa.
Estamos nun período no 2020-2024 aproximadamente que entramos nun proceso de control e de planificación, non? As administracións, pois xa queren planificar e limitar, hai distintos procedementos, algúns optan por unha zonificación, pois en función do volumen de vivendas de uso turístico se estipulan pois distintas zonas ou nas que se proíbe xa dar máis licencias ou nas que se permite dar algunha licencia, é dicir, se toma o plano urbano e se fai pois unha avaliación de cada un dos sectores. Se poñen, polo tanto, límites cuantitativos en relación a teitos de licencia ou tamén caducidade das autorizacións. Hai cidades que, por exemplo, pois estipulan que, pois dan a licencia por 5 anos e nos 5 anos xa veremos como está a situación e veremos se continuamos prorrogando esa licencia ou se elimina, non? E logo tamén pois, o control temporal que era o que vos comentaba. Non? Tamén pois, interpoñen condicións de planificación urbana, pois se poñen condicións de acceso, por exemplo, independente ás vivendas de uso turístico, en Baleares, por exemplo, pois quedan excluídas os edificios plurifamiliares ou determinadas plantas, é dicir, se van poñendo condicións. Tamén se establecen moratorias e sancións, é dicir, prohibición de novas licencias e actuacións para pechar vivendas ilegais e se parte un pouco da base que comentabades na mesa anterior da defensa do dereito á vivenda fronte pois, a procesos especulativos. Neste período, aínda que se trata tamén de planificar, pois xurden bastantes tensións e presións veciñais debido á perda do tecido residencial. En todo caso, o que sí que se pon sobre a mesa e o debate é que hai que buscar o equilibrio entre o espazo urbano e as funcións urbanas e as funcións turísticas tamén, non? Aquí, por exemplo, vos traio dentro do PUAT, que é o Plan Especial Urbanístico de Aloxamentos Turísticos de Barcelona, por exemplo, a zonificación que se fixo. Non? Entón, para cada unha das zonas se estipulan unha serie de requerimentos en canto ao número de licencias que se van dar. Este o tedes online, está publicado. E logo un pouco por comparar algunhas cidades, non me vou a meter moito en Santiago, porque logo supongo que xa o comentaremos, pero que si vos traio pois, outras cidades galegas, como poden ser a Coruña ou como poden ser Oleiros, para que vexades un pouco tamén as iniciativas que levaron en termos, por exemplo, de zonificación ou uso permitido, o número máximo, por exemplo, de buts ou as condicións de ocupación, a duración permitida, como está o tema das licencias ou permisos e como estaban as medidas ou sancións. Non? Entón, pois vedes que na ordenanza de Coruña, por exemplo, pois só se permiten as BUT en plantas baixas, primeiras plantas en semivendas de baixo ou edificios enteiros e se pode declarar zonas saturadas. Non? Moitas cidades están co estudio precisamente para delimitar ou establecer esa zonificación como se fixo en Barcelona, non? E se parte pois dunha serie de límites, pois aquí, por exemplo, pois empeza a falar dun cociente de maior a máis ou menos a 0,5 buts por cada 100 habitantes, non? Se está falando de implementar limitacións estruturais e teitos zonais se supera unha proporción determinada, non se permiten usos temporais mixtos ou encubertos, solamente uso turístico totalmente autorizado, teñen que ter licencia municipal obligatoria e poden ter control mediante inspección e o procedimento é a pechar e introducir multas. En todo caso, vos traio o caso de Oleiros, no que hai unha prohibición total, por exemplo, se recolle no seu pexón que non se contempla a incorporación de vivendas de uso turístico, pero xe mesmo pola mañán, comentando con un colega, decíamos de que hai esa prohibición, pero, sin embargo, hai vivendas de uso turístico en Oleiros. Entón, podemos reflexionar se con ter o regulamento é suficiente para controlar a situación ou se temos que ir máis aló. A nivel
internacional, os modelos polos que se optaron foi ou da eliminación ou case eliminación total das vivendas de uso turístico, a limitación forte das mesmas ou unha reconversión incentivada, non? E aquí, bueno, pois dentro da eliminación ou casi total eliminación das BUT, pois temos, por exemplo, pois a Ámsterdam e a Florencia con unha limitación forte pois Nova York, París ou Lisboa, ou unha reconversión incentivada, non? Con incentivos fiscais ou compra pública selectiva, por exemplo, pois en Viena, en Hamburgo ou en Reino Unido en algúns casos, non? As tendencias polas que abogamos nas que habería que seguir traballando, bueno, sería a coordinación multinivel. Quizáis o feito de que, por un lado, sempre, ademais, eu sempre o digo, non? Cando estamos a falar de vivendas, bueno, pois a comunidade autónoma ten unhas competencias en vivenda, os concellos son os que levan toda a planificación urbanística e, obviamente, son os que establecen os usos dos solos, son os que elevan as licencias de actividade e impulsan, digamos, a zonificación de usos e demais. Entón, temos que ir a conxugar a planificación que parte por parte da administración autonómica para que entre de forma cohesionada ca política ou ca planificación que se desenvolve desde as administracións locais. Non pode ir o plan de vivenda por un lado e o plan urbanístico por outro. Deberían de conxugarse e ir a par. E o mesmo pasa cas vivendas de uso turístico, vos lo comentaba antes, é dicir, efectivamente temos unha serie de rexistros donde nos damos de alta, non? Para a actividade económica, pero logo realmente é o Concello e a Administración local a que dá a licencia para poñer en marcha calquera actividade económica no espazo urbano, non? Entón, teríamos que ir hacia conxugar ambas políticas. Penso que é moi importante o tema dos datos e da supervisión. Quizáis o teño nunha diapositiva a posteriori, pero se nos queremos planificar, se nos queremos facer políticas eficientes, temos que ter datos. Podemos tirar de datos do INE, podemos tirar de datos do IGE, podemos tirar de datos dos portais, non? Que temos, que nos ofrecen información sobre vivenda en xeral ou sobre vivenda de uso turístico nestes casos, pero é suficiente? Por exemplo, ou de que datos partimos, os poño por algún exemplo. Cando estamos mirando os prezos dos alugueres, pois todos traballamos con, por exemplo, con portais como pode ser o Idealista, porque son os datos que temos, de acordo? Pero temos que partir tamén de cales son os algoritmos nos que se basean a información que nos dan, por exemplo, este tipo de portais, non? Por poñeros outro exemplo, hai pouco estivemos nun congreso en Cáceres onde se trataba o tema da vivenda e estivo un responsable do Observatorio da Vivenda de Barcelona. Nos decía que recolleron a información que dá o INE de vivenda baleira porque é un dato que desapareceu do censo, se eliminou a serie e cando fixeron o traballo de campo viron que había moitas menos vivendas baleiras das que se registraban no INE, non? Entón, cales son as metodoloxías que se están utilizando para a recollida deses datos? O que me refiro é o que temos que ter claro é que podemos ter datos, pero temos que pararnos un pouquiño a reflexionar que datos son os que temos, que algoritmos son os que desarrollan ou que metodoloxías son as que desarrollan esos datos, porque se os datos de partida están mal, todas as análises que fagamos van estar erradas. Entón, penso que é importante pararse un pouco nestes aspectos. Aquí vos traio tamén
do informe de Revitur para que vexades un pouco a incidencia que tivo pois no volumen de vivendas de uso turístico algunhas das regulamentacións que se recolleron, no? Para que vexades un pouco como decreceu en algúns casos o número, e aquí vos traio unha pregunta que si eso podemos trasladala logo á mesa redonda, non? Donde estamos vendo que hai unha regularización, hai unha purificación, digamos, en certa medida daquelas vivendas que están en unha situación irregular, pero realmente estamos conseguindo menos presión no mercado residencial ou o que estamos conseguindo son máis alugueres temporais non rexistrados, non? Según o regulamento. E por eso, bueno, sí que trouxen o concepto da zona gris do aluguer, porque penso que, aínda que hai unha regulamentación que nos está falando das vivendas de uso turístico, que temos a lei de arrendamentos urbanos, que obviamente existen os alugueiros temporais residenciais que están recollidos como aqueles que duran entre un mes e 11 meses, segundo a lei de arrendamentos urbanos, podemos ver, ou sería interesante analizar, tendo datos, obviamente, se as tendencias que podemos sospeitar a priori que se poden dar son unha realidade. Por exemplo, todas estas vivendas de uso turístico que vos amosaba anteriormente nos gráficos, non? Que cas regulacións pois foron decrecendo, que pasou con esas vivendas de uso turístico? Se meteron no aluguer tradicional ou están contempladas como alugueres temporais? Ou son vivendas de uso turístico camufladas como alugueres temporais? Porque a lei o que nos di é que teñen que ser alugueres de 1 e 11 meses, pero se dan registros de que eu fago o contrato entre 1 e 11 meses, pero logo podo dicir que se me foron os 3 meses e volvo entón a alquilar, non? Entón, estou un pouco con outra dinámica de alugar temporalmente, pero que escapa á normativa que me impón a vivenda de uso turístico, non? Entón, o que estamos observando é que pode haber fendas no control do que son as vivendas de uso turístico e o que son os alugueres temporais, non? E que pode haber áreas grises regulamentarias que quizáis de cara ao futuro habería que analizar e tratar. Aquí vos traio, bueno, non sei como vou de tempo, porque non mirei a que hora empezamos. Vos traio ti, si eso me 10 minutos? Bueno, pois entón apuro máis. Bueno, aquí tedes algúns datos das vivendas. Aquí, simplemente, máis que as cifras, me interesaría facer unha reflexión sobre as fontes. Volvo outra vez ao mesmo, non? Sobre os datos. Sabedes que para as vivendas de uso turístico temos o INE experimental, non? Que nos dá pois unhas cifras que son as que vedes aí, pois en 2024, en agosto, tiñamos 21.983 vivendas e 115.761 plazas, e logo temos o REAT, que é o rexistro, non? Da Xunta, onde hai unha variación bastante importante, digamos, no número tanto de vivendas de uso turístico como de prazas. Claro, podemos decir, e por que hai esta varianza, non? Claro, pois volvemos outra vez ao mesmo. Cal é a metodoloxía que se recolle en cada unha delas? Pois mentras unha responde a rexistros oficiais, eu son propietario, teño unha BUT, me dou de alta no rexistro da Xunta, pois é un rexistro oficial. As outras fontes se basean en web scraping, cos portais que comentamos anteriormente. Claro, aquí tamén hai un trasfondo que nos rexistros oficiais eu podo ter dada de alta a vivenda, pero mellor non está en uso como tal. E no web scraping podo ter un rexistro de vivendas de uso turístico que están nos portais, pero que non están nos rexistros. Entón, era un pouco o dilema de que fontes utilizar, quizás utilizar as dúas, non? E aquela táboa, polo poño simplemente por curiosidade,
para que vexades a evolución de cantos concellos, por exemplo, había en 2020 que tiñan 0 buts, que eran 31, agora poucos van quedando, xa son 12. E como van aumentando, por exemplo, as que teñen máis de 1000 ou, sobre todo, as que teñen entre 200 e 400, que vedes que pasaron de 7 a 22, non? Entón, bueno, era simplemente para ter un panorama xeral, e aquí tedes, por exemplo, os 25 concellos galegos con maior número de buts, que son Vigo, Sanxenxo, Coruña e Santiago. Vedes a variación e vedes que Santiago está entre eses concellos nos que hai unha perda no volumen de vivendas de uso turístico en torno a casi un 13%, pero si tomamos de referencia non os que máis buts teñen, sino os que rexistraron un maior incremento, claro, partían de números moi baixos, non? Por iso o incremento é importante. Fixádevos que nos vamos a outras zonas completamente diferentes do territorio galego. Estamos en Burela, Monforte de Lemos, Moaña, Cambados, Redondela, Viveiro, A Pobra, Malpica. De acordo? Cambiamos totalmente o territorio de referencia. En todo caso, bueno, pois aquí vedes como foi variando o alquiler medio ano a ano, non? Como se vai incrementando, como bueno, está un pouco en francés, tedes que perdoar porque o collín dun artigo. Na segunda columna tedes, por exemplo, cal é o importe do aluguer medio mensual, non? Pois en Coruña está en 730, aquí en Santiago en 631 aproximadamente, según o Observatorio da Vivenda con 2025, pero se vos fixades, son moitas as cidades nas que se supera o esforzo do 30%, non? Que é o que se nos está a recomendar, pois en Coruña, por exemplo, se chega ao 33%, non? Ou aquí, por exemplo, pois tedes os aloxamentos turísticos por cada 1000 habitantes, pois nas cidades galegas, obviamente, pois temos a Santiago que bate o récord, non? En relación a outras cidades, pero, bueno, podedes ver que hai unha tendencia xeralizada ao incremento en todas elas. Aquí simplemente amosaros unha cartografía de que como tan só en 4 anos pois se vai densificando o volumen de buts nos diferentes concellos galegos. E aquí, pois, é simplemente para que vexades a un nivel moito máis concreto que a sección urbana, non? E para que tamén vexades, por exemplo, como outros elementos, porque parece que sempre estamos nas grandes cidades ou nas zonas costeiras, pero hai factores como é o Camiño de Santiago, por exemplo, que xa está tendo unha incidencia bastante importante. E xa están tendo problemas de vivenda, non solamente polas vivendas de uso turístico, que eso sí que me gustaría o mellor para outros debates que tiñas que poñer en moitos concellos xa do Camiño de Santiago que teñen población fluctuante ou flotante, como poden ser os traballadores. Aquí en Santiago na primeira falabades tamén dos estudantes. Xa non hai vivendas para os traballadores, non? Que están aí. Bueno, vou a ir pasando un pouco máis. Non me vou a parar aquí. Aquí simplemente comentaros cal é o perfil do anfitrión que se está falando en algúns informes, non? Vedes que hai unha profesionalización da oferta, xa non é pois o que vos decía unha actividade pois de colaboración, sino que hai unha profesionalización e hai un mercado dominado por operadores múltiples e, por exemplo, no caso de Barcelona, que vos comentareis xa como están avaliando ca inteligencia artificial, pois xa están analizando os perfis dos anfitriones que son multi-infractores. De acordo? Como se va complicando pois a realidade dos anfitrións en relación a isto. E aquí, xa para ir un pouco terminando, bueno, pois quería facer referencia a pois como a inteligencia artificial nos pode axudar a ter un maior volumen de datos, sobre todo porque hai un novo rexistro único de alugueres turísticos que pode cruzar referencias de variables procedentes de múltiples administracións, portais, rexistros, etcétera, etcétera, e facer variables
a facer análises multivariables e que ademais nos pode servir para favorecer, digamos, a traslatio de datos entre as diferentes administracións. Obviamente, cando falamos dunha gobernanza intelixente que abogue por motores intelixentes que lles axuden na súa xestión e na súa planificación, temos que ter en conta tres piares importantes, que é a evidencia, é dicir, as decisións as vamos a tomar en base a datos, non simplemente por suposicións ou por tendencias que nos podan parecer que se están producindo, por a interoperabilidade, correlacionando as bases de datos de todas as administracións, e pola adaptabilidade. Por que? Porque se nós temos un motor que nos vai ofrecendo información actualizada en tempo real, nós, como planificadores ou como xestores, podemos modificar os umbrais que temos ou ben para o conxunto da cidade ou para cada un dos sectores que estábamos a comentar. Simplemente traeros a colación algunhas iniciativas que se están a facer, como é a adaptación e trazabilidade de buts irregulares. O Concello de Barcelona, a través do PUAT, que vos comentaba antes, ten un procedimento que é de analizar, pois, mediante intelixencia artificial, todos os anuncios que hai nos diferentes portais, fan unha base de datos en base a eso, fan unha localización física tamén de onde están esas vivendas, fan unha inspección con traballo de campo. Obviamente, xa sei que me parece decir que aquí os concellos non teñen moitos inspectores, pero quizás hai que facer un esforzo ou ver como a inteligencia artificial podemos cruzar variables que nos permitan ir cara a isto para logo dar unha sanción. Aquí vos poño, por exemplo, algúns exemplos de como recollen, por exemplo, as fotografías que hai nos portais, como localizan sobre mapas as vivendas, como fan a inspección, pois si coinciden cas ventanas, cas fiestras, cos buzóns, teñen distintos elementos para logo establecer a situación de cada unha delas, analizando cal é o propietario, se é multipropietario, o perfil do mesmo, se ten infraccións, etc. Logo tamén hai unha modelización de impacto no mercado residencial, en base a redes neuronais ou regresións espaciais baseadas en algoritmos, non? E aquí o que nos permite ter distintos modelos é poder crear distintos escenarios e facernos preguntas, por exemplo, se se reducen as vivendas turísticas nun 15% neste barrio, como afectará iso o prezo medio do aluguer e a disponibilidade, non? Podemos intentar facer estes modelos de predición do impacto turístico e, por exemplo, Lisboa xa empezou a traballar ca recollida de Big Data, co modelos de aprendizaxe automática, non? De e-learning tamén, para crear as redes neuronais e así poder simular distintos escenarios. Coa finalidade de que? De rediseñar as zonas de regulación turística e promover programas de vivenda asequible e incluso implementar impostos diferenciados para os propietarios de vivendas de uso turístico diferentes ás que teñen un uso residencial. Hai as zonificacións intelixentes, podemos delimitar zonas de saturación. Aquí tedes, por exemplo, toda a cartografía, que é a clasificación das vivendas que se fixo co PUAT, e aquí usamos o motor que ten o Concello de Barcelona, digamos, a hora de inspeccionar ou de facer as súas análises en tempo real. Nos decían que mensualmente, máis ou menos, analizaban sobre 25.000 anuncios. Tamén podemos irnos a outros países como Italia e Croacia, onde xa están facendo prediccións de saturación e alertas temporais, por exemplo, introducindo a sistemas ou motores tamén de inteligencia artificial. Obviamente, isto require o deseño destes motores, de redes, de formación, obviamente, de persoal e, sobre todo, moitas veces de ter financiación para poñer en marcha estes motores.
sectores, pero, bueno, están apostando por iso, e logo tamén nos imos aos emelgos digitais en canto á simulación de planificación urbana. Destaca o tema de Singapur ou, por exemplo, de Helsinki, donde xa están cruzando múltiples variables para analizar temas de conforto urbano e a incidencia que poden tener distintas actividades sobre espacio urbano, é dicir, fan modelos e poden analizar cales serían os impactos de cada un. Non me vou a parar en Santiago porque iso penso que podemos falalo e me vou directamente ás conclusións. De acordo? Entón, podemos concluir que as vivendas de uso turístico son un fenómeno estrutural, é unha expresión quizá resultado da digitalización e a financiarización do espacio, que temos que ir máis alá xa do discurso de se as BUT son boas ou se son malas. Penso que hai que avanzar e que o que temos é que buscar o equilibrio urbano e ver como conseguimos ese equilibrio urbano. Temos que ter en conta que o impacto na vivenda depende menos do número total de unidades de aloxamento turístico, que depende máis da densidade local e da capacidade institucional para xestionala, que é superimportante medir a capacidade de carga residencial e non simplemente atender os números absolutos que podemos registrar nas diferentes zonas, que hai que integrar as políticas de turismo, vivenda e digitalización nunha axenda urbana común, que sea un proxecto político e que non caduque, digamos, e que ter en conta que as BUT son un fragmento do problema, que ao fondo é o modelo de cidade que queremos. E de cara a recomendacións, quizáis, que se poderían ter en conta, era gobernar os datos, o que vos comentaba antes, para gobernar a inteligencia artificial. Si queremos que a inteligencia artificial sexa o motor que nos axude a planificar e a xestionar, temos que ter moi en conta que datos vamos a utilizar, hai que fortalecer a coordinación multinivel, incorporar indicadores de capacidade e de rotación na planificación, regular a zona gris que comentábamos antes, fomentar a conversión de BUTs en alugueres estables con subvención, desgravacións fiscais e cotas de retorno en zonas de baixa presión, como se fan ao mellor en outros países, habería que ver se pode trasladar a experiencia, e fortalecer sobre todo a capacidade técnica dos concellos, posto que hai que dar formación, ter os datos abertos e ter recursos para unha planificación urbana en base á inteligencia artificial. E aquí o deixo.